Bueno, e tamén Chantada non sería nada sin o seu patrimonio, e parte do seu patrimonio son o folión de carros que se celebra todos os anos alá polo mes de agosto. E precisamente connosco temos o presidente de Amigos do Folión e tamén responsable local do Partido Popular, Javier Rodríguez Medela. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. E bueno, realmente unha feira fantástica, non? Cal é a tua visión do que foi a feira? Sí, como ben dis, o tempo está estupendo, cando nos acompaña a climatoloxía, a xente acude máis a Chantada, por qué? Porque o reclamo do viño é un reclamo que xa o sabemos en 32 edicións, a xente ve a Chantada, conoce o noso viño e ano tras ano se acerca a Chantada para degustar xunto ca hospitalidade do pobo Chantada, disfrutar do viño de Chantada. Bueno, o folión tamén unha parte importante do que é o noso patrimonio, de cara ao Brán xa estamos traballando en eso, que nos podes contar? Sí, como ben dis, o folión de carros é parte da nosa historia, parte da idiosincrasia do pobo de Chantada, e pouco a pouco xa vamos traballando, faltan 5 meses, xa algunha xente está empezando a traballar, están buscando aperos, xa teñen a idea, e xa se empeza a ver un certo ambientillo, e temos tamén que agradecer ao Concello que nos presta este espacio para expoñer o noso folión de carros. E como ben dicías, xa a xente está traballando, esperamos que o folión de carros sea un éxito como ven sendo nas últimas edicións. Porque ademais parte dun proxecto máis amplo que é da Ribeira Sacra, a Declaración de Patrimonio da Humanidade, ten o folión de carros un papel tamén moi importante. Efectivamente, como ben dis, o patrimonio inmaterial tamén xoga un papel importante no que é o conxunto de patrimonio da Ribeira Sacra. E, por lo tanto, temos que pensar que a parte da paisaxe, do románico, dos cauces fluviales, tamén o patrimonio inmaterial, como pode ser neste caso o folión de carros, ten que xogar un papel importantísimo, porque as costumes e as tradicións teñen que estar e poñelas en valor, e que nos pon en valor somos os habitantes do territorio. Bueno, hoxe remata a feira de viños, supoño que seguirás de feira como todos os chantadinos, pero despois que? Porque os viños están hoxe aquí, pero hai que seguir. Efectivamente, sí. Hoxe é o día de exaltación do viño, pero cando realmente consumimos o viño é ao largo do ano. Cando valoramos a labora dos colleiteiros, a labora dos profesionales da viticultura, é ao largo do ano, porque durante todo o ano consumimos viño, e sobre todo o mellor embaixador do viño de Chantada somos nós, porque o consumimos en Chantada e alén das nosas fronteiras, por lo cual, cando pedimos un viño de Ribeira Sacra nun restaurante en Madrid, estamos facendo patria, estamos facendo territorio e sobre todo estamos poñendo en valor o que é a Ribeira Sacra. Pois Javier Rodríguez Medela, presidente de Amigos do Folión, grazas por acercarte ao set de Tele20 e a seguir disfrutando da feira. Gracias a vos por esa labor inmensa que facedes de divulgar a nosa cultura, divulgar o noso patrimonio, e esperemos que pouco a pouco o patrimonio de Ribeira Sacra se xa reconocido. Moitas grazas. Gracias a vos.